Desde o sexto congreso en maio de 2013 até hoxe, a CIGA foi de novo a principal ferramenta da clase traballadora galega na loita económica e social, encabezando a conflitividade laboral e a oposición á ofensiva antiobreira, denunciando non só as principais causas da crise, senón tamén procurando enunciar as alternativas desde o noso modelo combativo e participativo. A economía mundial segue marcada polos intentos do capital de superar a crise estrutural. Na procura de recuperar beneficios, afóndase a concentración e centralización da riqueza, incrementando as desigualdades, a sobreexplotación e mailo debilitamento da clase obreira. Nesta fase imperialista do capitalismo, globalízase un sistema político e económico fondamente antidemocrático, agresor e vulnerador dos dereitos humanos e da soberanía dos povos. As agresións militares e mailos tratados comerciais promovidos nos últimos anos, como o TTIP, forman parte da loita pola hexemonía mundial do bloque imperialista encabezado polos Estados Unidos. Neste contexto, a Unión Europea e o Estado español continúan a ser os principais instrumentos da clase dominante contra os traballadores e traballadoras galegos e galegas. A través das contrarreformas laborais, facilitouse e abaratouse o despedimento, tanto colectivo como individual, xeneralizouse o contrato a tempo parcial, legalizáronse as axencias privadas de colocación e flexibilizouse en xeral a contratación en beneficio da patronal. No tocante á negociación colectiva, foi debilitada a través da atomización, estatalización e limitación da ultraactividade a un ano. As consecuencias non se fixeron agardar, provocando a caída generalizada dos salarios, a división da clase traballadora pola vía da atomización dos convenios, a individualización da negociación das condicións laborais e a subcontratación. Por se isto fora pouco, disparouse a terceirización da produción, a subcontratación en cadea e a consolidación da figura altamente precarizada do autónomo dependente, coa que se pretende legalizar a situación dos falsos autónomos e de cooperativas altamente explotadoras, contra as que desenvolvemos diferentes campañas. Os numerosos conflictos e accións reivindicativas viñeron acompañadas de concentracións, manifestacións, folgas de fame ou folgas de empresas sectoriais, nalgúns casos de moitos días de duración, vinculadas a problemáticas como despedimentos individuais ou colectivos, a falta de pagamento e non cotización das horas extras, o acoso laboral, a represión sindical, a mellora salarial ou os intentos de recorte de dereitos nos convenios colectivos. As centrais estatais seguiron fieis á súa política de pacto social, favorecendo e asinando coa patronal acordos que, ademais de contribuíren a unha perda do poder adquisitivo, supuxeron a aceptación na práctica dos recortes. Tentan, ademais, implantar un modelo centralizado e cupular de negociación colectiva mediante os convenios marco estatais, un proceso que combatemos e denunciamos. Para poder implementar toda a axenda de recortes, os gobernos ao servizo da burguesía intensifican a represión a través da legislación e da acción das forzas policiais. A coñecida como Lei Mordaza sentou as bases para coartar aínda máis as liberdades públicas, algo que se suma á aplicación do artigo 315.3 do Código Penal para perseguir a acción dos piquetes informativos nas folgas, supondo duras condenas a compañeiros e compañeiras nos últimos anos e motivando campañas de solidaridade. Outro dos nosos principais cabalos de batalla foi o da defensa das pensións públicas, froito dun ataque frontal que procura a implantación de plans privados. A isto obedeceu a reforma das pensións de 2011, da cal foron cómplices Comisións Obreiras e UGT, e que foi contestada pola CIGA cunha folga xeral en solitario. A ofensiva contra as pensións provocou o atraso da idade de xubilación aos 67 anos, a ampliación a 25 do número de anos para calcular a base reguladora, a introdución do factor de sustentabilidade para determinar a contía da pensión,
ademais do atraso á idade de acceso á xubilación anticipada. Neste período, o colectivo de pensionistas e xubilados da CIGA organizou unha campaña de sensibilización e denuncia, conquerindo unha multitudinaria manifestación o 28 de xaneiro de 2017. A devaluación das condicións de traballo tivo consecuencias aínda máis catastróficas na Galiza, sumada ás carencias estruturais e á ausencia dun planeamento económico acaído á realidade e necesidades do noso pobo. Provocaron, así, un modelo absolutamente precarizado, coa queda xeneralizada dos salarios. Houbo unha perda de 193.700 postos de traballo. O desemprego acadou o 17,1% a finais de 2016, un total de 215.400 persoas. O 50% dos desempregados levan máis dun ano nesa situación, e deles tan só a metade cobra prestacións. 420.000 persoas, un tercio da poboación activa, atópase en risco de exclusión social e pobreza. Houbo unha diminución importante do sector industrial, da construcción e do sector primario. O 26,4% de asalariados e asalariadas teñen contrato temporal. As grandes fortunas, pola súa parte, incrementaron o patrimonio en 7.000 millóns de euros desde o inicio da crise. A Xunta de Galiza limítase a negar esta realidade, facendo seguidismo das políticas impostas polo Estado español e a Unión Europea, actuando como salvagarda dos intereses das grandes empresas e da oligarquía española. Algo que, unido ao espolio da nosa enerxía eléctrica e ao noso excedente económico, a emigración de miles de mozos e mozas e o avellentamento e perda de poboación, nos sitúa nun escenario que acentúa aínda máis o carácter periférico e dependente do noso país. A través das iniciativas legislativas populares tentamos xerar un debate arredor das nosas alternativas económicas e políticas. A campaña da ILP con 100 medidas para o fomento do crecemento económico e a creación de emprego conqueriu 31.000 sinaturas e unha amplia campaña de presentacións, marchas, concentracións e manifestacións comarcais. Tamén elaboramos outra iniciativa legislativa dirixida a promover unha tarifa eléctrica máis barata para Galiza, o abeiro da nosa condición de país produtor e exportador de enerxía eléctrica dentro do Estado, así como con medidas para paliar a pobreza enerxética. Así mesmo, durante todo o ano 2015, promovemos unha campaña contra a pobreza polo emprego e salarios dignos que nos levou a facer numerosos actos informativos e reivindicativos por todas as comarcas galegas. A fins de 2016 iniciamos outra, baseada na recuperación dos dereitos laborais e sociais, contra a precarización do mercado laboral, dando lugar a accións reivindicativas nas comarcas, en a que encadramos tanto a manifestación nacional do 28 de xaneiro como as do 10 de marzo e 1 de maio do ano vixente.
ricos para darlles probes. Eu roubo os ricos para darlles probes. Eu roubo os ricos para darlles probes. Eu roubo os ricos para darlles probes. E agardo que trabuco no medio do camiño. Ese farco pa joven na miña casa non manda mi gen. Ese farco pa joven na miña casa non manda mi gen. Ese farco pa joven na miña casa non manda mi gen. Ese farco pa joven na miña casa non manda mi gen. Na victoria non costumo pernoctario, pois situas comulgada na derrota. E son tempos de contemplación e non miramento. Nace a humanidade e a paixón, baixo cemento. A maior parte do gasto social que reside na Xunta sufriu drásticos recortes en materia de servizos públicos básicos como o ensino, a saúde, a asistencia social e na propia administración, o que xunto ás privatizacións está a producir un forte deterioro tanto na calidade como nas condicións laborais do persoal. No que atinxe ao sector da administración pública, loitamos por recuperar os niveis de emprego previos á crise e por rematar coa altísima taxa de temporalidade. Tamén por recuperar condicións laborais e igualar as do persoal que traballa na chamada administración paralela, ademais de denunciarmos o desmantelamento de servizos. Sinalamos, ademais, a Xunta como principal causante da alta precariedade dos servicios dependentes da administración autonómica. Para a sanidade pública foron 4 anos continuados de recortes, non só laborais, en xornada, retribucións, complemento de incapacidade, vulneración dos dereitos da muller á hora de ser contratada, senón que, ademais, isto veu acompañado de importantes reducións en persoal e orzamentos. Fronte a isto, a nosa acción sindical foi continua e permanente, denunciando e mobilizándonos contra os decretos privatizadores desde a Federación de Saúde ou da plataforma SOS Sanidade Pública, da cal somos os seus principais impulsores. No que respeita aos traballadores da sanidade privada, continuamos a ser a central que defende con maior garantías os seus dereitos. O ensino público, pola súa parte, viviu un novo período de asedio caracterizado polas políticas de recorte e deterioro, perda de dereitos laborais e salariais, exclusión do noso idioma, aposta polo ensino privado e máis la actitude españolizadora autoritaria e nepotista da Consellería de Educación. Desde a CIGA activamos todos os mecanismos de loita por combater a lonce ás reválidas, conscientes de que supón a concreción dun modelo educativo neoliberal, españolista e reaccionario, activando a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público e organizando 9 folgas no sistema educativo galego. Botamos a andar, ademais, a iniciativa legislativa popular de medidas para restituir os dereitos laborais, profesionais e retributivos e para mellorar a calidade do ensino. A defensa da lingua no ensino temos que sumar o apoio da CIGA ás diferentes iniciativas e manifestacións da plataforma Queremos Galego, así como a ILP para garantir os dereitos lingüísticos no ámbito socioeconómico en Galiza da Mesa pola Normalización, con grande vinculación do sector dos centros de chamadas.
Desde a Secretaría das Mulleres, esforzámonos non só por reivindicar a igualdade de xénero, senón por visibilizar unha figura emerxente no capitalismo, a da traballadora precaria, denunciando as consecuencias da precariedade na desestructuración da clase obreira en xeral e o papel activo do heteropatriarcado na opresión das mulleres en particular. O dinamismo fomentado polas mulleres da CIGA visibilizounos ademais como unha central capaz de estimular e fortalecer outras dinámicas, como o dereito das mulleres a decidir sobre os seus corpos, a loita contra os feminicidios, os dereitos sexuais e reproductivos, a loita pola diversidade sexual e contra o acoso en xeral. Somos a primeira central de Galiza en afiliación, mentres que nas eleccións sindicais conseguimos mellorar significativamente os nosos resultados até situármonos como segunda forza, a tan só unhas centésimas de sermos a primeira. Nos últimos 4 anos, somos a única central que incrementa a representatividade entre as 3 principais. Somos a primeira forza no número de delegados electos durante os anos 2015 e 2016. Así mesmo, somos a primeira forza nas comarcas da Coruña, Ferrol, Pontevedra e Vigo, nas provincias da Coruña e Pontevedra e nas federacións de Administración Pública, Ensino Público, Saúde, Industria e Servizos. Abrir os ollos e non deber nada a ninguén. Por un pé diante doutro sen mirar o chan. Sentir na cara o ar, cada quen dono de seu. Venceremos, venceremos, mil cadallas habrá que romper. Venceremos, venceremos, a miseria sabremos vencer. Nunha nación como a galega, a liberación nacional e social son indisociáveis. Son caras dunha mesma moeda, pois a contradición de clase está condicionada e caracterizada pola dependencia política.
O exercicio da soberanía contribúe á transformación social e económica e a mellorar sustancialmente a calidade de vida da clase traballadora. É, por tanto, o nacionalismo e a autoorganización do pobo e da clase traballadora a que nos fai avanzar cara á soberanía, debilitar o imperialismo e facilitar a democratización e a emancipación, co rumbo posto no socialismo. Neste 7º Congreso Confederal reafirmamos a nosa aposta por manter a ofensiva e fortalecer o sindicato, incrementando a afiliación e representantes, mellorando a nosa presenza nos centros de traballo e os nosos métodos para continuar co medre do modelo sindical de contrapoder, participativo, combativo, antipacto social e de movilización social que defendemos. Porque termos un sindicato forte e activo, reivindicativa e socialmente, fainos fortes como clase. Venceremos.